Desde a horta de Maruxa, na Laxe, vamos a enseñar como se sembran os garbanzos, garbanzos castellanos. Teño os garbanzos aquí na a remollo para que nazan mellor. Que estuveche toda a noite? Sí, sí. Para que nazan mellor. Entonces agora, pero é a primeira vez que os planto. É a primeira vez que os planto, sí, señor. E unha vez que plantamos tamén ao boniato, temos que ter os garbanzos para facelo cocido, ou? Sí. Porque senón... vai ser un cocido moi, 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 moi xoso. Bueno, pois agora vou nos dar así, un a un, dous xuntos... Como sai? É ver, porque isto tamén é... experimento, que tampouco non... eu non cosembrei. Vamos a taparlos. Este non... non lles necesita moita terra. E despois xa verás que comilladas nos vamos a zampar con... Sí, con todos... Agora o que temos que facer é comprar un porco. Ten o porco ten o cruz. Ai, sí. Así que mira. Non, non, xa está... Cada unha pon unha cousa e xa verás. Ti ten a verdura? Teño. Bueno, pois asunto concluído. Vou vos enseñar o proceso dos garbanzos castellanos, para que vexades que bonitos están. Tuven que atalos a un pau, porque senón arrastrábanseme todos e a erva podríamos. Pero están preciosos. Xa teñen a flor, xa empezan a da flor, sálelles a vaina, pa que vexades que Galicia está sin explotar. E, como podedes apreciar, chegaron a hasta este momento, con seus vainas, os seus garbanzos, algúns logrados, e outros están todos amarillos. Non sei se depende de alguna peste, que como eu isto non o controlo moito das pestes, pois posiblemente sea eso. A primeira plantación experimental de garbanzos castellanos. Como se pode apreciar, uns están ainda verdes, outros están xa maduros. A ver se podo enseñar alguna que se aprecie mellor, porque isto é pouco complicado. Pero xa vedes que están preciosos. Isto de ter garbanzos castellanos en terra galega, eu creo que é unha maravilla. Aquí uns pouquiños que teño collidos nunha cestiña, pa que vexades, uns xa maduros, outros máis verdes, pero que se aprecia o bonitos que son. Así que, compañeiros, a plantar, que terra temos. Así que adiante, que non temos necesidade de pasar fame se temos ganas de traballar. Vou vos enseñar a colleita dos garbanzos. É moi pequeniña, porque é o primeiro experimento que facemos dos garbanzos castellanos, pero xa sabemos que nestas terras tamén serán.